como os nenos suelen facer moitas preguntas, pois nesta colección de básicos de ciencia temos e logo por qué, virus e bacterias. Unha serie de preguntas e respostas bastante curtas, pero que nos aclaran moito arredor de todos estes seres. E que os rapaces, por exemplo, hai cousas como o xel hidroalcohólico, que a estas alturas penso que xa saben o que é, pero hai cousas tamén como que hai bacterias en algún alimento, e o mellor eso non o saben. Pois moitas desas respostas van a atopar neste libriño.